Me. Este vídeo non tiña por que verse así. Puido ser prevido. Di non aos vídeos verticais. Os vídeos verticais ocorren cando collo a cámara de forma incorrecta. O teu vídeo vai acabar feito un cristo. Me. Cada día hai cada vez máis xente adicta a facer vídeos verticais. Non é crack ni nada, pero sigue sendo horrible. Hai dous tipos de persoas que sufren a SVV. Os primeiros tratan os vídeos que fan como fotos. Non quero facer mal a ningún. É só que non entenden que, malia poder xerar unha foto, non poden xerar un vídeo. Me. Os outros son xente que non lles importa un c. A síndrome do vídeo vertical é perigosa. As películas sempre foron horizontais. As televisións son horizontais, as pantallas son horizontais, os nosos ollos son horizontais. Non estamos feitos para ver vídeos verticais. Adoro os vídeos verticais. Non lle importas a ninguén. Se este problema segue descontrolado, YouTube comezará a mostrar catro vídeos á vez, só para forrar ancho de banda. E con Letterboxd os vídeos terán o tamaño dun solo postal. Esparcerase por todo o mundo. A pantalla do cine sempre foi horizontal. Se os vídeos verticais son aceptados, os cinemas terán que ser altos e delgados. E todos os cines tienen que ser demolidos e reconstruídos. E para que cando estiven reconstruídos, Mila Kunis sería fea e bella. E os paxaros chocarían con eles e morrerían. E todas teríamos valor para mirar cara arriba. E ninguén volvería a sentarse en primeira fila. E George Lucas volvería a reeditar la Guerra das Galaxias outra vez. A edición delgada. Nunca fun capaz de contar a historia que quería contar. Esta é unha grande ocasión para experimentar cunha nova tecnoloxía. Es un mona. Cada vez que se usa un dispositivo móvil para gravar un vídeo, a tentación está aí. Só di non. Di non a George Lucas. Di non á bella Mila Kunis. Di non aos vídeos verticais. E se ves a alguén facendo, di: Non estás gravando ben, imbécil.